Ben, eu teño que felicitalo porque falou vostede como representante e voz dos promotores eléctricos, pero creo que se esqueceu tamén de falar como representante dos galegos e das galegas, que para iso fai parte vostede dun goberno. E eu preguntaba por iso, evidentemente. Non pregunto polos intereses dos promotores das eléctricas, non que pregunto pola afectación das súas decisións, que polo visto son conviventes coas do goberno no que vostede fai parte do Partido Popular, en relación ao medio natural, ambiental, patrimonial, etc. etc. Esa era a miña pregunta, porque esa é a preocupación que eu traslado aquí e que comparto totalmente. Faloume vostede de prezos da enerxía, sabémoslo perfectamente porque aseguro que pagamos a factura da luz todos os meses e sabemos perfectamente de que vai isto e quen precisamente está enchendo os seus petos con ingresos e beneficios multimillonarios, mentre o goberno do Partido Popular non fai absolutamente nada para poñerlle freo e, polo tanto, quere dicir que non se pon ao pé e non lle dá a man tampouco ao conxunto da poboación galega a quen se debe. Eu pregúntolle canto vale o prezo do patrimonio cultural histórico galego. Canto vale? Ou canto vale a conservación do medio natural, dos humedais, das turbeiras, que son fundamentais nesta zona tampón da reserva da biosfera. Sobre iso vostede non mencionou nin unha súa palabra na súa intervención. Conciben, pregunto tamén entón, que a transición enerxética, esa chamada transición enerxética, pasa pola condena do territorio, pasa por volver facer de Galiza outra vez, nese proceso eternamente colonizador dende o centro da meseta, condena absoluta do noso medio natural, absoluta. Vostedes deixan o terreo, deixan Galiza en venda ao que manden e a poder ser os de fora, ou os de dentro, se podemos xestionar a política dentro dos consellos de administración, como neste caso, que casualmente volve a colocar en riba da mesa o nome de Grenalia.